Moi boas. Hoxe estou en Santiago de Compostela. Vou participar, mellor dito, xa participei nunha das clásicas de aquí de Galicia, a pedestre de Santiago. Percorrido de 12 km, con algún tramo bastante duro, como a subida de Vite. Os obxectivos, pois, non hai ningún, veño a disfrutar na máis, non hai premio por equipos tampouco, así que levo toda a semana sin adestrar, que non estuve moi ben, así medio enfermo. Entonces, ademais, hasta a última hora hoxe non sabía se iba a vir, así que nada, deixo vos coa carreira e disfrutadia. Esa saída, as autoridades do palco,
la más grande de Coño. Pois ata aquí o que foi a carreira pedestre de Santiago, con vitoria para Mehdi El Nabawi en 36 minutos e 58 segundos e Laura Santos en 41 minutos e 24 segundos. En canto ao meu resultado, pois acabei de 136 e 42 da categoría con un tempo de 46 minutos e 50 segundos, a un ritmo de 3,52 minutos o quilómetro. Obxectivos máis ou menos saínse en apenas cantar e as sensacións nos primeiros quilómetros non foron moi boas. Despois, pouco a pouco, funme atopando mellor, pero toda a proba sen forzar e deixándome ir, xa que o terreo non estaba para ir moi rápido. De feito, hubo bastantes caídas. O percorrido comezaba en subida dende Xoán 23 ata San Caetano, onde o terreo se volvía favorable. Así sería ata o quilómetro 3, onde tiñamos unha pequena subida en Concheiros, e volta a baixar por terreo moi favorable ata o quilómetro 5,3, onde volvemos a subir por Santiago de Chile, ata a avenida de Coruña polo quilómetro 6,1. Damos unha volta pola zona do campus e xa encaramos a Rúa Galeras. Tras Galeras subimos un pouco, leve descanso e comezamos a subida de 20. Xa no quilómetro 10 veo o cambio no percorrido por obras. Baixamos un pouco Xoán 23 e damos un pequeno rodeo para sair de novo ao percorrido de sempre. E xa só queda 1 quilómetro percorrendo a zona vella ata chegar á Praza do Obradoiro, onde estaba a meta. A distancia polo reloxo foi de 12,1 km. O prezo por participar foi de 10 ou 15 euros, dependendo da fecha de inscripción. E os puntos positivos, pois recollida de dorsais 2 días previos ou o mesmo día, streaming da proba, servizo de guardarroupas, caixóns de saída por tempo, voluntarios ao longo do percorrido, pero creo que debería haber un pouco máis de control pola zona vella, avitollamento intermedio con auga, o avitollamento final completo, servizo de duchas, medalla finisher que teño por aquí, e de agasallo daban esta bolsa, e máis esta camiseta. Os puntos a mellorar, pois foi algo que non entendín, e foi que deron premios para empresas e non para os equipos. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.